E o Executivo lanza unha segunda proposta para os funcionarios. Son subas do seu salario dun 11% para os funcionarios, unhas subas que executaría entre este ano e o 2028. Esa é a proposta do Ministerio de Función Pública que se está nestes momentos negociando. E a suba non sería de golpe, como dicimos, gradual entre o 25 e o 28. Os sindicatos acollen con reservas a última proposta do Goberno, a suba dun 11% entre 2025 e 2028. Non se concreta a distribución por anos, pero onde o Ministerio manteñen que as porcentaxes non poden superar o 4% entre 2025 e 2026. Ese 4% de reparto entre los 2 años sigue siendo absolutamente insuficiente porque condena una vez más a los empleados públicos a seguir perdiendo poder adquisitivo. CESIF pon nese 4% a liña vermella e consideran que o Goberno aínda ten flexibilidade. E de mantelo, pese a suba do 11%, non descartan mobilizacións. Dende a UGT sinalan que están moi preto de chegar a un acordo e o Goberno expón que non hai un plan B, polo que lles pide ás organizacións sindicais que falen coas súas organizacións para decidir unha resposta conxunta.